Unha vez máis, Vigo vai ser sede dun Campeonato do Mundo, o que demostra a capacidade organizativa en materia deportiva que ten a cidade, e eu creo que este é un premio a un club, a Maniotas, que leva moitos anos traballando ca base da cidade, non? Participa nas escolas municipales de Vigo, con 200 nenas e nenos que se inician na gimnasia estética neste club, e ademais teñen un programa onde están colaborando con 11 colexios da cidade. E, bueno, ter agora a capacidade de organizar e a posibilidade de ofertarlle a este club que o merece ser que a cidade de Vigo sexa sede dun Campeonato do Mundo, pois é o colofón a un bo traballo, non? O 12, 13, 14 de maio Vigo vai ser sede de novo dunha Copa do Mundo de Gimnasia Estética. É unha cousa moi boa que, aparte de organizar moitos campeonatos do mundo, son de distintas especialidades, está sendo moi plural, e vamos a poder enseñarlle a xente o que é a gimnasia estética, non? Que disfruten de algo que é un xogo de música, capacidade física e coreografía, e realmente merece a pena chegarse ao pabillón das Travesas.